Vamos a la celebración del pleno sesión ordinaria do Pleno da Corporación xoves 27 de setembro de 2018. A primeira parte, a parte resolutiva, o primeiro punto é a aprobación se procede do borrador de ata da sesión anterior, o ordinario do 30 de 8 do 2018. ¿Algo que decir? Se aprueba. Unanimidad. Gracias. O segundo punto, a aprobación se procede da Conta Xeral 2017. La cuenta general fue dictaminada en la Comisión Especial de Cuentas del 6 de agosto. Se expuso al público, acabó el plazo, no hay reclamaciones contra la misma y le corresponde al Pleno adoptar el siguiente acuerdo. Considerar que en la elaboración, formación y la tramitación de la cuenta general correspondiente al ejercicio 2017 se observaron las prescripciones para este efecto que contienen los artículos que la regulan y las demás normas concordantes de aplicación. Y segundo, en consecuencia con lo indicado, aprobar el expediente comprensivo de la cuenta xeral con sus estados e anexos correspondientes al ejercicio orçamentario 2017 en los términos y en las cifras que fue redactada. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. O punto número 3 é ratificación do decreto da Alcaldía número 2352/2018 sobre alegacións en trámite de audiencia en procedimento de subsanación de discrepancias dun inmóvel tramitado pola Xerencia Regional do Catastro de Galicia. Ya se hizo en alguna ocasión, y es que por razones de urgencia y de plazo se hace un decreto de la Alcaldía y después se somete al Pleno para que se ratifique. Se presentaron unas alegaciones en nombre de representación del Ayuntamiento que nos dieron audiencia por dos inmuebles con las referencias catastrales que se recogen, que son el Camino de Foxo y un camino sin nombre en Arteixo, porque son terrenos de dominio público, de uso público municipal, con base en los fundamentos que se recogen para que no se admita la subsanación de discrepancias catastrales que presentan los titulares y dar cuenta al Pleno para su ratificación. Procedemos a alguna intervención. Procedemos entonces a la votación, a la ratificación, perdón. ¿Votos a favor de la ratificación? Unanimidad. O punto número 4 é resolución do recurso de reposición frente ao acordo plenario de data 28 de xuño de 2018 de aprobación definitiva do expediente de modificación de expropiación para o acondicionamento da estrada local ACM14 Freán Rosiñas Arteixo, expediente 1/2018. Se ausentan los dos concejales porque se estuvieron en todo el expediente, aunque ahora no están afectados porque hubo una cesión. Al abstenerse en todo el expediente forma parte y lo correcto es que lo haga. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos Generales y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Desestimar el recurso potestativo de reposición interpuesto por doña María del Carmen Trigo Carril, que se presentó en el registro de entrada el 19 de julio pasado contra el acuerdo plenario de aprobación definitiva del procedimiento expropiatorio de las obras de acondicionamiento de la estrada CM14 entre Freán, Rosiña y Arteixo. Notificar a la interesada con indicación de los recursos ante el juzgado contencioso administrativo. ¿Alguna intervención? Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? 10. ¿Abstenciones? 6 y 2, 8. José. O punto número 5 é a aprobación, se procedan, dos complementos retributivos do persoal público do Concello de Arteixo nas situacións de IT, Mesa Xeral de Negociación do Concello de Arteixo de data 21 de 9 de 2018. Bueno, aquí no coincide. Vamos a ver cómo lo explico. Cuando se preparan
los asuntos para subir a las comisiones, por parte del personal tramitador se le da un título. A veces yo considero que ese título no es el adecuado y lo modificamos. Entonces lo modificamos y después hay una propuesta de decreto que se modifica y después hay un decreto que se pasa a la firma del alcalde. Yo corrijo el decreto que se pasa a la firma del alcalde. Pues la convocatoria no les notifica el decreto que ha firmado el alcalde. Les notifica la propuesta, que era un borrador, que ha sido corregido. El título del orden del día del Pleno es acordos que procedan sobre complementos retributivos de personal público do Concello de Arteixo nas situaciones de IT. Entre paréntesis, mesa xeral de negociación do Concello de Arteixo de data 21/9 de 2018. A mí me pareció más adecuado ese que el que viene, pero no arreglé nada. En el decreto viene lo que yo dije y en la convocatoria viene lo que se subió. Es, bueno, una cuestión de estilo, no afecta al fondo. Como se matiza con acuerdos que procedan. Pero bueno, pedirles disculpas. Fue dictaminado en la comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes acuerdos. Primero, aprobar el acuerdo adoptado por la Mesa Xeral de Negociación do Concello de Arteixo el 21 de septiembre de 2018, reproducida na parte expositiva da presente, referido a los complementos retributivos del personal público del Concello de Arteixo en las situaciones de IT. Y segundo, ordenar la publicación del acuerdo adoptado por el Pleno de la Corporación y en el BOC de la Comunidad. ¿Alguna intervención? Sí. Bo día. Ben, nos imos votar a favor desta proposta que, ao fin e ao cabo, ven derivada dun cambio legislativo de hai uns meses e que, dende logo, este grupo considera xusto e coherente. E, aproveitando que vostedes traen aquí un tema relacionado co persoal deste Concello, queríamos saber en que punto se atopa a nova valoración de postos que levan vostedes anos traballando nela, e se xa está rematada e analizada por vostedes ou polos técnicos correspondentes, ou se hai algún tipo de atranco para que a día de hoxe aínda non se trouxera a aprobación a este pleno. Moitas gracias. La valoración de puestos de trabajo está en negociación sindical. Son los sindicatos quienes han hecho un poco la propuesta, la valoración, lo que puede ser un poco el ajuste de los coeficientes, el porcentaje, sobre todo de las partes que se valoran. Y bueno, pues estamos ahí un poco pendientes de que esa valoración hecha por los sindicatos la concreten o la terminen ellos, que nos la trasladen a nosotros. Es verdad que nosotros estamos presentes en las mesas de negociación y se va avanzando de manera coordinada. Y básicamente yo creo que lo que queda es hacer una correlación con asignar unos puntos a cada trabajador y después una asignación de punto euro. Es básicamente un poco lo que queda por dilucidar, ¿no? Yo creo que en cuanto más o menos esté ellos un poquito más avanzado lo que es la propuesta, se trasladará seguramente, ellos tendrán que trasladarlo a pues, los órganos competentes, a sus distintos sindicatos para hacer una aprobación y en todo caso, si hubiera una aprobación por unanimidad por parte de la parte sindical, pues se procederá a hacer la aprobación de la nueva VPT. Procedemos a la votación del punto número 5. ¿Votos a favor? O punto número 6, moción presentada pola Asociación Querendo Mulleres con Endometrose sobre atención a mulleres con endometrose e divulgación da doenza do Concello. A presenta, bueno, se estamos todos de acordo, podemos facer esta moción de maneira institucional. Sí. María Esther, entón, vamos a proceder a que María Esther lea o contigo da moción. Fue dictaminada en la Comisión Informativa de Asuntos Generales del Pleno y se proponen los siguientes acuerdos.
O Concello instará por escrito nos próximos 30 días ao Sergas e a EOSI correspondente para que proceda a 1. Establecer unha programación de xornadas de formación sobre endometriose ás que poida acudir o persoal sanitario que atende os distintos servizos que dispensa o Sergas no noso Concello. Facultativos de primaria, especializada, enfermería, matronas, fisioterapeutas, terapeutas. Garantir consultas específicas de endometriose suficientes para o número de afectadas da área nos hospitais aos que acuden as mulleres do noso Concello e a derivación destas pacientes ás áreas nas que existan mentres estas non se creen. Crear unha unidade multidisciplinar composta por xinecólogos, radiólogos, ciruxáns xerais con experiencia en cirurxía colorectal, urólogos, anestesiólogos, psicólogos, fisioterapeutas, especialistas en dor, etc. Para mellorar a atención nos casos máis graves de endometriose e a derivación destas pacientes a unidades multidisciplinares de outras áreas sanitarias mentras estas non existan. 2. O Concello estará por escrito nos próximos 30 días a Consellería de Sanidade a dar cumprimento á moción que por unanimidade aprobaron todos os grupos políticos da Cámara o 22 de abril de 2015 sobre endometriose e que recollía en gran medida as demandas das mulleres afectadas por esta doenza. Facilitar ás mulleres con endometriose un mellor acceso aos tratamentos de fertilidade nos hospitais públicos, mellora nas listas de espera, facilidades para a conxelación de ovocitos antes de cirurxías e tratamentos que poidan afectar a súa calidade ovárica, así como a execución de campañas de ovodoación destinadas a captar doantes na sanidade pública. 3. O Concello instará por escrito nos próximos 30 días ao Ministerio de Sanidade a convocar un Consello Interterritorial no que se aborde este tema e se establezca un plan de endometriose no que se comprometan investimentos para a mellora da formación do persoal e a divulgación da doenza entre a poboación feminina. Incluir na carteira de medicación financiada a totalidade de medicamentos suministrados a mulleres con endometriose. 4. O Concello comprométese a impulsar unha campaña a solicitar aos institutos de investigacións públicos galegos que desenvolvan proxectos de investigación da endometriose. E, por último, o Concello comprométese a impulsar unha campaña informativa entre as mozas de 12 e 18 anos nos centros educativos do noso Concello para dar a coñecer a doenza e para tratar de recortar na medida do posible o retraso diagnóstico a través da distribución dun folleto informativo cuxos contidos serán facilitados por Querendo mulleres con endometriose e que consta coa revisión da Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecología. Sí. Grazas, bo día. Simplemente a propósito do punto número 5, bueno, en primeiro lugar eu creo que convén agradecer ás entidades que, como Querendo, están facendo un traballo moi importante de visibilización de unha enfermidade que estaba pois oculta e que para moitas mulleres pois supuña moitísimas limitacións e que tampouco era entendida ou non o é aínda na súa totalidade polo conxunto da sociedade e iso supoñía atopar moitas barreiras a nivel social, laboral, incluso de amizades. Polo tanto, eu creo que convén agradecer que mulleres se uniran nunha asociación sin ánimo de lucro e que utilicen o seu tempo libre pois para facer un traballo de visibilización moi importante, non? E ademais coordinadas tamén con outras entidades e con asociacións médicas que eu creo que tamén pois iso dalle criterios de calidade tamén importantes, non? E a respecto do punto número 5, simplemente decir que os folletos e teñen un pequeno libro tamén, unha pequena guía, non sei como chamalo, que xa está impresa, que a imprimiu, pedíronlle a Deputación da Coruña, xa está impresa, que se vai presentar nos próximos días e van proceder a distribuíla, co cal, bueno, creo que tamén a través delas a Concellaría pódese poñer en contacto para que poidan achegala hasta aquí ou que se poidan facer con algúns exemplares para poder facer algunha cousa, non? Con elas, algún tipo de charlo ou algún tipo de xornada formativa, non? Porque creo que é importante. Grazas. Sí, eu estou de acordo contigo, Silvia. Comentar do punto 5 que xa temos os folletos elaborados, xa estivemos a traballar, porque esa foi un punto que trouxemos xa fai meses, entón estivemos traballando na formulación do folleto, xa está feito,
E agora tamén en colaboración coa comunidade educativa, pois farase chegar aos centros educativos según habíamos acordado xa fai uns cantos meses. Gracias. Procedemos entón a votación. Non é votación, é moción institucional. Unanimidade. O punto número 7 é moción presentada polo Grupo Municipal BNG en apoio ás persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás. Fue dictaminada en la comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Expresar o apoio ás persoas que o pasado 30 de agosto de 2017 participaron nunha acción pacífica e simbólica de ocupación do Pazo de Meirás, co objetivo de reclamar a intervención dos poderes públicos para recuperar un patrimonio que debe ser do pobo galego. 2. Manifestar o rexeitamento a respecto da demanda interposta pola Fundación Nacional Francisco Franco, Carmen Franco Polo e José Cristóbal Martínez Burdiu Franco, contra 19 demócratas que participaron na citada ocupación pacífica e simbólica e que son acusados de delitos de odio contra o honor, danos e violación de morada. 3. Expresar a condena e rexeitamento do uso do Pazo de Meirás por parte da Fundación Nacional Francisco Franco para facer apoloxía do xenocidio fascista da dictadura e do dictador e, en consecuencia, demandar que se inicien accións encamiñadas á ilegalización da citada fundación. 4. Instar ao Goberno español a que inicie de xeito inmediato accións legais contra a propiedade do Pazo de Meirás de acordo co informe histórico xurídico elaborado a instancia da Deputación Provincial da Coruña e acordado por unanimidade do seu pleno para que a administración legitimada para facer o poder recuperar como ben público o Pazo de Meirás, roubado ao pobo galego durante o réxime xenocida franquista. E, por último, dar traslado deste acordo ao Goberno del Estado, Parlamento de Galicia e Deputación Provincial da Coruña. Sí, vou ler o texto da exposición de motivos nada máis. Xa me fastidia telo que facer eu porque son unha das 19 persoas que teño que ir a declarar pola denuncia que se fixo por parte da familia, pero bueno, non pasa nada que o fago. O pasado 30 de agosto de 2017, un grupo de persoas realizaron unha acción pacífica e simbólica consistente en despregar 2 faixas no Pazo de Meirás co obxectivo de reclamar a intervención dos poderes públicos para recuperar un patrimonio que debe ser do pobo galego, é dicir, de todas as galegas e galegos. Pretendían deste xeito instar as institucións públicas que realmente teñen capacidade para o facer a abandonaren a pasividade e actuaren para rescatar o Pazo e todo o patrimonio expoliado polo dictador Francisco Franco. Tratouse dunha acción pacífica realizada nun día de visita pública en que a obriga da familia detentadora do Pazo era telo aberto ao público como corresponde a un patrimonio declarado como ben de interés cultural. A acción durou aproximadamente 2 horas e todas as persoas que participamos nela abandonamos o edificio e o recinto do Pazo en presenza de axentes da Garda Civil de maneira pacífica e sin ningún tipo de incidente nin de dano ao patrimonio. Esta ocupación simbólica de Meirás, que tivo repercusión internacional, reactivou o debate social e político sobre a recuperación do Pazo e obrigou as institucións públicas a se manifestar e a actuar máis decididamente ou comenzar a facelo, segundo os casos. Neste sentido, a Diputación Provincial da Coruña fixou unha posición unánime de toda a Corporación Provincial en que, avalada por informes históricos e xurídicos respectivamente, ponen negro sobre branco a respecto de como esta propiedade chegou a ser detentada polo dictador. Isto é, primeiramente a través das derivacións de recursos públicos e despois a través dun contrato fraudulento de compra e venda do Pazo de Meirás no ano 1941, que tivo en todo momento o carácter de residencia oficial da Xefatura de Estado. No pasado mes de maio participamos nesta acción pacífica e simbólica. Tivemos coñecemento, as 19 persoas, que a partir dunha notificación do xulgado de Betanzos de que fomos denunciados pola Fundación Nacional Francisco Franco, Carmen Polo e Carmen Franco e José Cristóbal Martínez Burdiu Franco, netos do dictador. Os delitos do que nos acusa son os que enumeran a seguir: violación de morada, co agravante de violencia ou intimidación, que segundo o Código Penal español está penado con prisións de 1 a 4 anos, delito contra o honor con publicidade, penado con 6 meses a 2 ou multa de 12 a 24 meses, e danos na modalidade agravada, con penado con prisión de 1 a 3 anos e multa de 12 a 24 meses. Por último, delito de odio, penado con prisións de 1 a 4 anos e multa de 6 a 12 meses. Compre ter en conta que os delitos polos que son acusados por unha fundación que realiza apoloxía do fascismo e da ditadura e pola filla e neta do dictador suman no mínimo 3 anos e 6 meses e poderían chegar ata os 13 anos de prisión. Polo tanto, poderían sumar en conxunto 247 anos de prisión e por volta de €500.000 de multa.
Estamos diante dunha denuncia que é unha verdadeira barbaridade dende o punto de vista tanto político como xurídico. Políticamente resulta absolutamente ferinte que os bens expoliados polo dictador continúen nas mans da súa familia e non tivesen pasado ao patrimonio público no final da dictadura. A permanencia desas propiedades na familia Franco simboliza magníficamente a continuidade das estruturas de poder real da dictadura, quer no ámbito económico, no judicial, no mediático e mesmo en moitos aspectos na política, que foron herdadas polo réxime do 78. Mais especialmente ferinte para as vítimas do franquismo ainda non restituídas na súa dignidade individual e colectiva polo Estado. Lembremos que estamos a falar dunha actuación criminal, dun golpe de Estado que provocou millares de mortos en Galicia, unha guerra de 3 anos e unha dictadura brutal que cercenou a liberdade e os dereitos no Estado español durante 40 anos. Rescatar o Pazo de Meirás, a Casa Cornide e as estatuas do Pórtico da Gloria é, nesa medida, unha incontornável exixencia democrática e unha maneira de facer xusticia ás víctimas directas do espolio e á totalidade das víctimas do franquismo. E, por tanto, tamén unha magnífica forma de restituir a memoria democrática e a dignidade colectiva. A acusación é, sobre todo, unha barbaridade desde o punto de vista xurídico, en primeiro lugar porque a acción foi simbólica, foi levada a cabo nun día previsto como de visita, polo que dificilmente poderá considerarse violación de morada entrar nun edificio que ese día estaba aberto ao público. Non houbo, aliás, ningún tipo de violencia durante o transcurso da acción, nin se produciu ningún dano, tal como consta, ademais, na propia declaración que fai o vixiante da finca, que non estaba presente até unha hora despois, e tamén a propia Garda Civil. Por último, resulta insultante que unha fundación que se dedica a realizar a apoloxía do fascismo e da dictadura, para máis vergoña democrática con dineiro público, atribuído en parte polos gobernos españois, e que nos días previos á acción manifestou públicamente que o seu obxectivo coas visitas era exaltar a figura do dictador, acusar persoas demócratas dun delito de odio ou de atentado contra o honor. É o mundo ao revés. Así pois, as acusacións feitas carecen de fundamento. O lóxico e xusto é que finalmente a acción realizada sexa considerada como que realmente foi un acto pacífico e democrático para expresar e defender unha posición compartida por todas as persoas demócratas deste país. Por tanto, os acordos que son os que xa leu a secretaria, eu simplemente, por último, unha cuestión. A parte dos traballos que se están facendo de descubrimento de toda a documentación de como se desviaban fondos públicos para o Pazo, de que realmente eso era unha residencia do goberno durante todo o verán, organizábanse comidas á conta do erario público e, ademais, consta toda a documentación no patrimonio nacional do Estado español. Eu tamén quero agradecer especialmente, e gustaríame dicilo, o traballo tan importante que se fixo de recuperación desa historia por parte de un compañeiro noso, de Sada, Carlos Babío, e de Manuel Pérez Lorenzo, que foi quen o plasmou no libro, porque creo que ao final, grazas a ese libro e grazas a toda esa documentación que saliu á luz, hoxe podemos estar falando de que quizáis se poidan recuperar non só o Pazo de Meirás, senón tamén o tema da Casa Cornide, que parece que se vai tamén iniciar un procedimento judicial, porque o das estatuas do Pórtico da Gloria xa está no propio xulgado e, ademais, en palabras dos expertos, moi ben fundamentada e con documentación moi importante, non, que saiu á luz. Por lo tanto, eu creo que de xustiza reclamar que eso pase a ser patrimonio público, patrimonio de todo o mundo, e máis nada, grazas. Ben, nós queremos amosar o noso apoio a estas persoas denunciadas e perseguidas, en especial, creo que de xusticia decilo, e que nos toca moi de perto o noso apoio a nosa compañera do BNG, Silvia, non? Perseguidas, como digo, por unha fundación que leva anos facendo apoloxía do fascismo e que ten bastante guasa e é bastante irónico que eles precisamente denuncien a estas persoas por delitos de odio, non? Con todo, como decía Silvia, confiamos que a xusticia actúe de maneira lóxica e coherente e que arquive estas acusacións formuladas por esta asociación que, desde logo, non teñen nin pés nin cabeza, non? E, por outra banda, tamén manifestar o fartos que estamos de seguir escoitando os herdeiros do dictador, que este Pazo foi unha doación xenerosa do noso pobo
cando hai máis que documentación suficiente, como decía Silvia, que acredita o expolio que sufriu esta edificación e outras nos anos de maior represión en Galicia. Polo tanto, como decía ao principio, reafirmarnos no noso apoio a estas persoas que de maneira pacífica e cívica pediron que se devolvese o pazo ao noso povo. Moitas gracias. Sí, simplemente pois tomar a palabra para anunciar o noso voto afirmativo a unha moción en dous aspectos eu creo que esencial. Unha para seguir no proceso que eu creo que está iniciado e que con tempo eu creo que verá a luz, que é a devolución dun inmueble que debería de ser de todos e todas os cidadáns e non, evidentemente, da familia dun dictador que expoliou pois este tipo de infraestructura que hoxe en día está máis que comprobado e máis que documentado e polo tanto xa son varias as institucións, empezando pola Diputación, como os parlamentos, o Parlamento de Galicia, que xa pois reclamaron a devolución deste pazo. E por outra parte, evidentemente, pois tamén mostrar o apoio a 19 persoas, entre elas a nosa compañera de corporación, que se viron pois salpicadas, ao final hai que dicilo claro, por unha lei mordaza, que ao final pois fixo que este tipo de cuestións, que este tipo de manifestacións pacíficas, que ao final o único que queren dar é a coñecer pois a situación dunha entidade como a Fundación Francisco Franco e o que fai ali, e tamén pois reclamar a devolución deste pazo, pois ao final son tratadas dun xeito vía denuncia que eu creo que é sumamente pois dañino, é unha forma pois eu creo que moi grave de intentar culpabilizar nunha movilización pacífica a unha xente que lle podría, como decía Silvia, hasta caer 13 anos de cárcel. Unha auténtica aberración que espero tamén que sexa corrixida nos próximos meses e espero que así sexa tamén e que teña a maioría dos grupos parlamentarios no Estado español para derogar estas cuestións da lei mordaza que fan imposible que os cidadáns se podan manifestar libremente. Nada máis. Procedemos entón á votación. Votos a favor? Abstencións? A moción queda aprobada. El punto número 8 son asuntos de urgencia. Tenemos 3 asuntos de urgencia. En la tramitación del Pleno hay 3 asuntos de urgencia. Son 2 modificaciones de crédito. Una es un crédito extraordinario, que es la 39. Otro es un suplemento, que es el 38. Y luego la modificación de la base de ejecución del orçamento, que es la 35. Entonces, no sé qué orden quieren. Supongo que el 38... No. Supongo que primero el suplemento de créditos, porque el crédito extraordinario es la modificación 39, y luego las bases de ejecución, o las bases de ejecución y los siguientes. Traemos entonces por urgencia el expediente de modificación de créditos 38/2018. La urgencia es iniciar cuanto antes y sobre todo en este año la licitación de las obras del Centro Social de Suevos y el campo de fútbol de Pastoriza para evitar sobre todo la anulación dos créditos que ya foron destinados a estes gastos, dilatando tamén a execución destes investimentos, ¿no? Tamén sobre el expediente de modificación de créditos 39/2018, créditos extraordinarios 2/18, no canto da chega municipal que se fai o pos adicional da Diputación, sobre todo tamén para iniciar canto antes a licitación e cumprir os prazos impostos polo propio plan da Diputación en conto a execución e a justificación da propia subvención, non? E
o terceiro, que é o expediente de modificación das bases, non? Si, a urxencia, existindo crédito neste exercicio, iniciar canto antes tamén os trámites pola colaboración deste Concello nesta actuación co pobo saharaui, de tal como, bueno, se procedeu tamén en distinta moción presentada tamén polo Pleno da Corporación. Pero de uno en uno. Sí. Votamos la urgencia y despois intervenimos. Es que eu iba a pedir, a ver, o que vou a pedir é a retirada dos puntos. Non. Entón, antes de votar a urgencia, a ver, eu entendo, creo que é comprensible que o Goberno teña necesidade de agilizar estes temas polo que acaba de dicir o alcalde. Creemos que é xusto e legítimo que estes temas pois saian e se podan licitar antes de finalización do ano, porque ao final as contas do Concello pois certas cuestións están encima da mesa que creo que deben de acabarse ou deben rematarse polo ben do Goberno pois antes de finalización do ano. O que pasa que eu creo que un expediente que, vamos, eu acabo de imprimir, posto que non se nos achegou ata onte as 10 da noite, algún, pois, ni sequera temos capacidade igual, pois, as 10 da noite de poder estar lendo estas cousas, pois eu creo que debería, dentro da urgencia que entendemos, pois, polo menos ser levado, pois, a unha convocatoria posterior para poder, polo menos, darnos, eu xa non digo máis, pero un par de días para poder estudiar algo tan importante como é a incorporación dunha cantidade sustancial de cartos. Non estamos falando de que hai que facer unha pequena modificación de 10, de 15 ou de 50.000 euros para unha cuestión menor, sino que estamos falando de centos de miles de euros e, por lo tanto, o mínimo que se nos debería dar é tempo para poder estudiar este tema cun pouquiño de tempo, nada máis. Bueno, en contestación a Martín, entendemos as razóns da urxencia que foron anteriormente expostas, e entendemos que as cantidades que estamos a suplementar veñen motivadas precisamente para acabar os procesos. Son cantidades ou son proxectos que xa estaban no anexo de inversións todos, aprobados algúns deles incluso por unanimidade de todos os grupos, co cual o único que fai falta é a execución. Despois, se queres en punto por punto, debatiremos o motivo por cual, que non teño ningún problema, pero creo que son asuntos meramente de trámites para poder habitar orzamento adecuado para poder licitar, iniciar o proceso de contratación, co cual é un mero totalmente administrativo que sería iniciado se non hubieran chegado os cartos. Moitas gracias. Procedemos entonces a la votación de la urgencia punto por punto, ¿no? Sí, claro. Bien. Primero está el expediente de modificación de créditos 38/2018, suplemento de créditos 2/2018. ¿Votos a favor de la urgencia? 12. ¿Abstenciones? 3. ¿En contra? 3. Bien. Un momento, alcalde, por favor. Si no, no sé lo que escribo. Martín, la retirada no procede la votación. El tercer punto. Expediente de modificación de crédito. Asunto por asunto. ¿Ahora se debate? Claro. Ahora ya está incluido en el orden del día. Ah, bueno. ¿Intervenciones entonces? Sí, Char. Ben, estando de acordo co que dixo o voceiro Claro. do Partido Socialista, decir. Sí. Pero, bueno, o que vou decir vale para os dous puntos. Claro, vai por separado. Pero, bueno, así despois xa non me repito. Ben, decir que sobre este tema que traen vostedes por urxencia, decirles que a verdade é que nos parece unha falla de respeto total hacia os grupos da oposición. Onte ás 4 da tarde recibíamos unha chamada do Concelleiro de Obras anunciándonos que se ian traer estes asuntos, dándonos unha breve explicación
e ás 10 da noite recibíamos, como decía Martín, un correo nin sequera con toda a documentación, simplemente co informe da intervención municipal. Vostedes teñen suficientes adicacións exclusivas e persoal suficiente tamén para poder ter a capacidade de estudiar estes temas, pero nos, dende logo, non. Como decía, nin sequera a documentación completa, porque o único que se nos remitiu foi un informe da interventora, que, por certo, fai algunhas apreciacións que vostedes deberían ter en conta, pero nin sequera nos mandan ningún tipo de informe técnico do Departamento de Obras ou de Urbanismo, se fose o caso que xustifique, como decía, estas incorporacións de remanente ou estas modificacións. Por lo tanto, nos quedaría en todo caso fiarnos do que vostedes nos din, pero sin estar acreditado de ninguna maneira, como digo, por ningún informe técnico. Por outra banda, nos gustaría que por parte da interventora e da secretaria nos explicasen ou nos confirmasen que tipo de plazos hai exactos para traer con tanta presa este modificado e estes dous puntos en concreto para non poder darnos un par de días para miralo con calma, que pase pola conseguinte Comisión de Asuntos Económicos e que despois se levara a un pleno. Non creo que, dende logo, ningún grupo da oposición, e este, moitísimo menos, pon ningunha traba en cambiar e en ter xuntanzas con vostedes, incluso fora de posibles comisións. Por lo tanto, reiterar o que decía Martín tamén, a posibilidade de que valoren retirar estes puntos da orde do día para ver, como decía, eses informes técnicos, imagino, que existirán para levar estas modificacións. Moitas gracias. Sí, pero por non repetir argumentos, quero apuntar algo máis. O día 18, se non lembro mal, martes, houve unha xunta de portavoces, na que se dixo que non había prácticamente nada para traer a pleno, que si íbamos a ter mocións, que as mandáramos con tempo, tal. Este punto en concreto, vou apartar o punto do tema da base de execución, porque si se comentou que a interventora estaba intentando facer o informe para o tema das bases para modificar o da base de execución, co tema da subvención que se aprobara, incluir nunha moción, nun acordo plenario que houve aquí dunha moción. E vou deixar tamén a parte, se se quere, o tema da beirarrúa, porque descoñezo efectivamente que poidera haber unha aprobación plenaria mañán a respecto desta obra, coa segunda fase do POS, adicional, etc. Pero é que as outras, este punto en concreto que estamos falando aquí, é que non sei que se modificou a respecto do martes pasado, porque os prazos supoño que eran os mesmos. É dicir, o martes pasado puidose decir, mira, estamos valorando a posibilidade de facer un modificado de crédito para estas dúas cousas, porque queremos licitalas, úrxenos, ten que ir a exposición pública e tal. Porque, efectivamente, as circunstancias eran o mesmo o martes, non dependíamos nin de outra administración, nin de ninguén. Por lo tanto, creo que é feito aposta, francamente, para ver se somos capaces aquí de criticar tal. Eu, entón, digo, teñen, pois parece mala fe, francamente, porque tamén podían dicir, é un olvido, mirade, desculpádenos, facemos unha comisión o martes e aprobamos, logo celebramos un pleno, calquer cousa é por isto. E aí hai outra cousa maiores, é dicir, hai un convenio que se asinou con unha entidade para a cesión dun local que nós non coñecemos. Como corporación, eu, como membro desta corporación, non o teño. Nin nadie mo deu. Seino porque saliu na prensa, pero descoñezo nin se está firmado, nin se está sin firmar, nin o que implica ter un convenio dese tipo, absolutamente nada. Por lo tanto, estásenos pedindo que apoiamos aquí algo que nin sequera temos toda a documentación. A maiores é que a documentación, a memoria eu creo que non está nin asinada polo alcalde. Nin se desglosa nunha cuadrícula cales son os investimentos, simplemente se di. Entón, a verdade é que é bastante chapuza. E logo outra cousa, vale, pois surxiranos, non? Pero tamén é certo que hai unha cousa que di o informe da interventora, e iso que non me dou tempo a lelo moi ben, é sobre a falta de previsión á hora de planificar os investimentos que temos, porque o ano pasado, este ano, incorporamos de remanentes case 9 millóns de euros de obras que se prometen e non se fan, porque non se chegan a facer finalmente. Entón, eu creo que tamén hai que ser un pouco
primeiro, máis serios. Eu creo que estas cousas se poden traer con tempo, que se poden falar, e que neste punto en concreto non cambiou ninguna circunstancia a respecto da semana pasada. É dicir, que puido ir á comisión, puidose aprobar na comisión, puidose dar toda a documentación sin ningún tipo de problema. Non? Grazas. Sí, afondando un poquinho máis no que di Silvia e Charo, que creo que é máis que suficiente como para que vostedes valoraran a posibilidade de retirar este punto e traelo coa máxima urgencia posible, pero tamén con toda a información pertinente para que podamos estudiar o tema. Hai unha razón esencial, a decía Silvia. O martes pasado estábamos reunidos a Xunta de Voceiros, se falaron dos temas que íbamos a incluir no pleno, se falou das cuestións que viñeron, se falou deste tema de urgencia da financiación do convenio para a axuda ao pobo saharaui, que estaba encima da mesa e que xa sabíamos como iba e como estaba plantexado, e deste tema non se falou absolutamente nada. E máis, o único que se fixo por parte do goberno é que se estaban finalizando un par de expedientes con temas de expropiación que podía ser que caera algunha cuestión no pleno. Absolutamente nada, pero non é só eso, é que eu estou aquí esta semana, a principios da semana, e tampouco se falei co grupo de goberno e tampouco se comunicou absolutamente nada de nada. Se houbera, eu me nego a creer que o goberno non supese nada o luns desta posibilidade. E, por tanto, se non se di nada o luns e chegamos agora cun expediente que nos dan ás 10 da noite, por tanto, non houve tempo nin tan sequera a ler se está ben, se non está ben, se ten a documentación exixible, se hai este tipo de cuestións, pois evidentemente dá a entender o que decían as anteriores voceiras de que hai mala fe. De que hai mala fe porque algo raro pode estar pasando detrás destas aprobacións, porque se non é completamente incomprensible que por un tema de plazos se aprobe hoxe ou se aprobe o luns, que vai cambiar? Porque entendo que hai prisa para finalizar e ter licitado a final de ano, porque evidentemente o ano que ven son eleccións. Eso entendo perfectamente, é unha parte que o goberno ten que poñer encima da mesa porque quere enseñarlle aos veciños que está a facer certas obras que todavía non visualiza e que levan, pois, en moitos casos, 8 anos, 12, 16, eu que sei, moitos anos esperando para velas encima da mesa, pero eu creo que facelo ca maior seguridade xurídica si pode ser, porque ademais en moitos dos casos tuvo o voto unánime de toda a corporación, que eu creo que tamén é esencial e sería bon para esta corporación, eu creo que non costaba nada, pois eso, que falamos, se dá a documentación hoxe, ou entre hoxe e mañán, o lunes se fai un pleno extraordinario, se mira, se aproba, antes, eu creo que hai 1000 fórmulas que 4 días non creo que nos leven a perder nin a licitación, nin nos leven a perder a capacidade, o que probablemente non queran entrar vostedes en que estudiemos ese tipo de cuestións, porque aumentou o presuposto para a organización e construción do campo de fútbol, ou como é o convenio de cesión que se fai sobre unha entidade privada e a cantidade que hai. Eu creo que non queren entrar nese tipo de cuestións. E non queren nin sequera escoitarnos, que é o que fan. Evitan traer a pleno todo o que poden e o que traen desta maneira. E logo outra cousa que para mí incluso é máis grave que todo eso, que funcionan dun xeito que decía Silvia, que de forma rápida, correndo, eu creo que sin planificar, en moitos casos logo dan circunstancias de que certas obras ou non se fan ou se fan mal, porque o único que hai é prisa por inaugurar. E xa pasou na anterior legislatura con certos procedementos e certas obras, e perdimos subvencións, e se fixeron algunhas obras que non tiveron problemas, porque o único que interesaba era coller e cortar a cinta un pouco antes das eleccións. Eu creo que se está encima da mesa, naide lles vai impedir decir que está encima o procedimento de construción do campo de fútbol, evidentemente. E naide vai decir que non se fixo campo de fútbol, porque está encima da mesa. Evidentemente, chegará cando chegue. Nin que non se vai a proceder a facer unha obra no local social de Sobos vía un convenio. Pero creo que o mínimo é que vostedes pasen por aquilo que ten que pasar calquera administración, que é por a capacidade dos grupos de debatir, de estudiar e de deixarnos fiscalizar o mínimo posible, porque xa é o mínimo que temos, o mínimo posible, porque é o que decía Silvia, que non coñecemos ese convenio que hai con esta entidade, por exemplo, para
para o tema do Centro Social de Sous é que nin o coñecemos, pero que durante anos que levan vostedes falando por detrás deste tema, nin sequera falaron con nós en ninguna das reunións que tuvemos para decirnos, oye, vai enfocada por ali, vai enfocada por aquí, nada, absolutamente nada. Por lo tanto, vostedes saberán o que fan, pero ao final ou se conta ou non se conta co resto da corporación en todos os sentidos. Nada máis. Bueno, eu síntome bastante asombrado polas verbas que din vostedes, que respeto moitísimo. Eu non teño ganas de ocultar nada. Aquí está todo aberto e punto. E ustedes son tan concelleiros como a min. Co cual, se falta algunha documentación de un convenio que xa se asinou, que xa se conoceu na prensa, pódese pedir e acceder a él en calquer tempo viñera ou non o suplemento. Se hai interés, pódese mirar e pódese mirar. Fiscalizar a interventora. Hasta a hora que eu sepa. Perdón, a oposición fai oposición. Fiscalizar. Por favor, estou intervindo, eu non teña manía de cortarme que eu... Por favor. Eu xa sei que quere usted poñerse por riba. Pero mire, aquí o equipo de goberno ten unha responsabilidade que vostede non ten. Nós temos a nosa responsabilidade, que é sacar os proxectos que podemos para diante. E vou intentar explicar o porqué. A razón fundamental é sacar os proxectos e que o orzamento do ano que ven quede limpo. Porque senón non nos damos executado e licitado as obras por esa semana, ao mellor. Entonces, o equipo de goberno que veña, e a partir de maio, ao mellor ten un presuposto fastidiado, pois estámoslo facendo tamén por unha certa praxis política. Porque non é o mismo. Se nós intentáramos facer isto por contratación anticipado, nós todos estes cartos que teríamos terían que pasar todos, non que teríamos que incluir todos no orzamento do ano que ven. Morrería o crédito, se non temos iniciada a licitación. Entón, é por eso que fixemos. Entón, optando cos interventores, coa interventora foi polo que decidimos facer isto. A interventora, eu digo, non o digo por motivos, pero non poido nin asistir hoxe, nin poido asistir o luns, aquí, ao Concello. Entón, non vexan ningunha cousa oscura, por favor. Non hai nada oscuro. Hai traballo e hai circunstancias. E creo que tamén é por dignidade, intentar sacalo canto antes, porque volver a convocar un pleno, volver a convocar unhas comisións, significa máis gasto para esta casa, para ao final ter o mesmo resultado e atrasar unha semana. Que me falan do campo de fútbol. Por que sube o orzamento ao campo de fútbol? Pois moi fácil. Porque cando fixemos a expropiación e o proxecto básico, nós non podíamos ter o geotécnico, porque non podíamos acceder a facer os buratos nos terrenos que non eran nosos. A modificación e o incremento do precio vai motivado polo geotécnico. Está así no proxecto, que poderán vostedes comprobar na execución. Por que se suba a partida de suevos? Pois igual, contamos cas autorizacións, contamos co convenio que leva máis dun mes e pico asignado, tramitamos, pagamos a taxa á Diputación, que é unha cousa que eu non acabarei de entender, porque hai que pagarlle unha taxa á Diputación por facer un edificio municipal, porque está na cartera da Diputación. Eu son cousas desas que sí que me parecen que merecerían unha reflexión. Por que temos que gastar 1.400 euros e pagarlle a Diputación unha taxa por facer un edificio municipal? Bueno, pero chegou nos a autorización da Diputación. Entón, o que temos é, con eso, dispoñer a cantidad para poder licitar. Porque senón, o ano que ven, se non fixéramos isto, o ano que ven, habría que meter os cartos todos no orzamento para poder licitar. Entón, por dignidade, é polo que hai que sacar as cousas. Non hai ningún interés de ocultar, non hai ningún interés, porque nós poderíamos facer e deixar o orzamento do ano que ven totalmente cautivo. É o que viñera, que apandara. Ao mellor, ante certas palabras que ofenden, porque, de verdad, non hai ningún interés en ocultar. Aquí hai todo o que se pida e dáselle todo. Van a salir os expedientes a contratación. Van poder ver os expedientes que están en contratación. Van poder ver todo. Non hai nada que ocultar. Casi dispondo dun crédito dunhas obras que xa estaban no anexo de inversións. Non se están metendo obras novas. Non se está dicindo que se vai facer outra cosa. Estáse facendo as obras que están aprobadas, en moitos casos, por unanimidade de todos os grupos. Teñen informes favorables. Co cual, se houbera calquer dúbida, se houbera calquer problema de procedimento, eu que respondan a Charo, se o consideran, serían as habilitadas nacionales o que nos estarían dicindo que isto non se pode facer. Entón, por favor, debatamos outras cousas, e Martín, só unha cousa, fai moito tempo que este goberno non inaugura ninguna obra. E gracias a Dios hai unha lei en España, non sei por que formada, igual foron aprobada por ustedes polos socialistas, donde un tempo antes das eleccións saben que non se pode inaugurar ningún tipo de obra. Co cual, nós, ese tema xa tamén o temos superado, gracias a Deus. Nós, con ir cumplindo, ir facendo, e iso sí, a administración, por favor, que se volva máis áxil.
Porque é increíble a cantidad de trámites que hai que facer. Estou dicindo, é normal pagar 1.400 euros do horario público á Diputación para facer o Centro Social de Suevos en tasas. É normal. Sinceramente. Eu non o vexo normal. É ter que esperar que nos manden a documentación, a que nos manden un papeliño. Nun terreno. Eu creo que debería haber outro tipo de reflexión, que esa sí que é unha reflexión política e que axiliza os procedementos. E que eso sí que é unha tranca. Con respecto ás aceras do Rañal, pois eso, foi unha obra aprobada por todos, unha petición do Bloque Nacionalista Galego, que collemos todos por unanimidade no pos, chegounos a semana pasada ao orzamento, faltaban creo que son 86.000 euros, e o que decidimos foi habilitar o crédito para poder licitar precisamente, e poder facer canto antes. E o tema das bases de execución, pois xa para un compromiso político, e intentar meterlo tamén no mesmo tema para non facer outra comisión para poder aprobarlo no próximo día. Co cual, eso sí, poder ter xustificado o gasto antes do 30 de decembro deste ano. Nada máis, moitas gracias. Sí, moi brevemente. Creo que dixen na miña intervención antes, e a verdade que molesta bastante que vostede diga que convocar máis comisións ou plenos pois que supoñen máis gasto, non? Nos dixemos, como digo, na primeira intervención, que cantas veces nos teñen convocado a xuntanzas fora de comisión de forma gratuita. Creo que o posicionamento que estamos defendendo non é para cobrar este mes unha comisión máis ou un pleno máis. Simplemente, vostede mencionaba antes por dignidade, pois nós por dignidade queríamos ter a día de hoxe, a data de hoxe, pois toda a documentación que vostede recoñece que non temos. Polo tanto, creo e reitero que 4 días ou 5 esperar ou unha xuntanza fora de comisión, nos estamos ofrecendo a eso, fora de comisión para concretar e ver o que nos pasen vostedes eses informes. Polo demais, simplemente pedir tamén a retirada destes puntos da orden do día e, en todo caso, se non se retiran, este grupo non vai votar. A secretaria, bueno, pues, a verdade, seríamos bastante incoherentes votando unha cousa ou outra porque non sabemos, non temos toda a documentación e por coherencia non imos votar nin a favor, nin a abstención, nin en contra, porque, como digo, non temos toda a documentación. E falta porque nos conteste a interventora ou a secretaria, como habilitadas nacionais que mencionaba antes o concelleiro de Obras, cal é a urxencia e de que plazos estamos falando e que retraso habería ou se estaríamos incumplindo algún plazo para o tema, por exemplo, da senda peonil que comentaba o concelleiro de Obras. Nada, gracias. Non vou entrar en detalles sobre a intervención do voceiro do Partido Popular, pero a veces dan ganas de sentarse no diván de Freud porque é como vivir nunha película dos Monty Python, en serio. O sea, é que se din unha serie de cousas, o tema das inauguracións e tal, bueno, mellor calamos sobre modificados de crédito que se aprobaron aquí a última hora, xustificadísimos e urxentísimos, e que de 6 obras non se fixera ninguna aínda a día de hoxe, e desto fai 3 anos e medio, e que se nos chamou de todo neste pleno, cando dixemos, pero vostedes non poden facer isto que non teñen os terreos, non teñen feitos os proxectos e tal, e vostedes xurando e perxurando e mentindo, dicindo que sí que tiñen absolutamente todo, e ao final, 3 anos e medio despois, esas inversións seguen sen facerse, porque non había absolutamente nada. Bueno, entón, de verdade, por non liar isto, porque ao final é un toma e daca de tú dices e o outro dixo, entón, miren, eu acabome de enterar agora na intervención do voceiro do Partido Popular que o da partida de Pastoriza é porque hai un incremento no orzamento. Porque eu no expediente non puiden ler iso, porque non me dou tempo a centrarme no tema. Non tuve tempo nin a falalo co meu compañeiro Xurxo, que non puido vir por unha cuestión de urxencia a este pleno. Entón, acabome de enterar diso, porque que eu non o vin no informe, que é por un incremento do prezo por culpa do xeotécnico, iso non o pon. Entón, é que nos están dicindo aquí as cousas agora que non veñen no propio expediente. Dixeches iso, sí. Pero digo eu que cando menos se justificará porque se incrementou o orzamento. Teremos dereito a sabelo. Digo eu que é unha responsabilidade nosa. É a de ter cando menos os datos das cousas. É que nos están pedindo que votemos algo do que nos acabamos de enterar pola súa intervención de que hai un incremento do orzamento por culpa de un xeotécnico. E digo así tan alegremente. Claro, e aquí a ninguén lle preocupa.
Entón, non? Supoño que os membros do seu goberno, a maioría tampouco saben. Bueno, pois que sorte, porque igual lle lo contaron a semana pasada e mandáronlo a nos onta a noite. Non sei. A ver, é que a min non me parece normal, non sei se a vostedes lles parece, a min non. Sobre todo por iso, porque non é unha cousa urxentísima, imprescindible, que de repente nos ve unha autorización e temos que contratala xa porque, non sei, cae algo, non? É dicir, que ao final, bueno, eu sería bastante irresponsable, non tendo documentación, efectivamente, enterarnos como nos acabamos de enterar deso agora. Estando como estamos de acordo coas obras, porque se votaron, creo que unánimemente aquí. Entón, bueno, queren xogo político? Pois nada, eu o que non vou a ser é tan irresponsable de non coñecendo as cousas, darlles un papel en branco, porque non me merecen ese punto de confianza, tamén lle lo digo, Tamén lle lo digo. Entón, bueno, desde logo non vou a votar a favor, pero simplemente porque non teño toda a documentación, porque non se nos aportou toda a documentación nin para comentar algunha dúbida. É dicir, que menos que cando se firma algo que se nos facilite nunha reunión da Xunta de Portavoces, que é o máis natural, dicir, mire, hai firmado isto, queredes copia, igual que se nos dá información de outras cousas. Non, eu creo que tamén esas reunións da Xunta de Portavoces son para iso. E logo, a min é que me supera o tema de falar de cartos, porque son a persona que teño a mente menos matemática. Eu, a veces, vou dicir unha barbaridade, pero cando hai certas declaracións de xente que di que non controla moitas veces como se movía a conta, bueno, eu calquera día vou ali ao banco e non teño un euro e preguntaría por qué, porque ando así a lo loco, non? Alucino que digan iso, o do tema dos cartos, de verdad que me parece, o sea, é que me cabrea. Cabreame moito, porque temos vido aquí veces e veces e veces, e falado por teléfono, que pagamos nós os nosos teléfonos, non nos paga o Concello. Veces e veces e veces gratis, estar aquí toda a mañán, e outras cobrando, evidentemente, e estar un minuto, tamén é certo. Pero, carai, ningún ten salario deste Concello, dos membros da oposición, e nunca creo que puxamos ningún impedimento para adiantar ningunha reunión, nin estar aquí mogollón de tempo, nin perder de falar. Entón, que diga simplemente o tema dos cartos, sinto, pero non yo consinto, porque creo que nunca foi motivación de ninguén, creo que nadie de vostedes pode decir iso, de ningún membro da oposición. E eu falo por min, e polo meu compañeiro. E creo que polos demais tampouco, nunca se pediu nada maiores. Entón, carai, o simple feito de que o mencionen é que, en fin, vale, cando aquí, é que, por non decir nada máis, que me apetecería decir, pero vou calar por non embarrar máis o campo de xogo. Porque para cutres, en fin. Sí. Eu, José Ramón, de verdad que agradecendo a túa actitude sempre positiva, personalmente falando, no sentido de explicar aquelas cuestións que hai encima da mesa, que se che preguntan ou se comentan ou tal. Eu entendo que onte, bueno, te veches unha chamada que eu creo que de agradecer, non? No sentido de decir, oye, hai isto, no cual eu por eso coñezo que hai ese incremento, porque eu si o comentei con el, eu si comentei que había un aumento que creo que é uns 600.000 euros na construción do campo de fútbol e urbanización, por eso, porque o proxecto anterior pois todavía non permitía facer o famoso geotécnico, pero son cuestións que coñezo única e exclusivamente por unha conversación de 5 minutos por teléfono, que agradezco, pero que tamén, evidentemente, na mesma conversación tamén agradecía pois que ter a información adecuada e toda a documentación para poder estudiar, porque xa non é que non este toda a documentación, é que encima da documentación chega ás 10 da noite, o decían as compañeiras, eu entendo que vostedes teñen dedicación, moitos de vos tedes dedicación exclusiva ao Concello, pero algúns temos traballo e outro tipo de cuestións que nos impiden poder ir no último minuto a poder ler estes informes que, por certo, pola miña parte, están ojeados hoxe ás 8 da mañan aí. É o único que puiden facer para poder evaluar un poquinho todo este tipo de cuestións. Nós non pedimos que non se fagan ni que non entren dentro este ano. O único que pedimos é unha pincelada de tempo, como dixen eu onte o voceiro do Partido Popular, unha pincelada de tempo suficiente como para que podamos evalualos. Dixen, convoca, se queres, o luns, o propio luns, que
evidentemente, tendo en conta que hai un fin de semana polo medio, son 4 días para poder estudiar mínimamente, que xa non digo que tal, e incluso pois, comentalo cos compañeiros, partido e demais, porque ao final as institucións democráticas teñen tamén o seu funcionamento. Vostede supoño que algún manda e o resto aplaude, pero nas nosas organizacións se intenta pois, compartir as decisións por parte de todos, e creo que ademais é legítimo que deba de ser así. Por tanto, vostede non sei se coñece as atribucións e as funcións da oposición, pero unha é a fiscalización do goberno, a esencial. Non é só que fiscalicen tal, sino que a oposición, o que está aquí, evidentemente, pode ser tamén para propoñer iniciativas, pero, sobre todo, é para fiscalizar a labor de goberno, porque eso é democracia e eso ahonda en beneficio dos cidadáns para que as cousas se fagan mellor, entre o que vostedes propoñen e nos fiscalizamos. É así, é como está escrita esa Constitución que tanto defenden, e despois resulta que se lles cae das maus cando falamos de cuestións destas, que casi nos quitan a posibilidade de fiscalizar, según dice vostede, ou incluso nin sequera apoia unha moción contra a Fundación Francisco Franco. Non ten nin sequera ese valor. Pero, bueno, son cuestións que vostedes deberían analizar. Logo hai unha cuestión que ainda é peor, que non quero entrar demasiado no debate, porque é un debate que eu creo que é o que decía Silvia, é embarrar o terreno de xogo. Que se acuse a oposición, porque o fai sempre. Cada vez que hai unha cuestión destas de que pedimos que as cousas cheguen a tempo e poder realizarlas ben, que se acuse sempre do gasto que supón a celebración de algún tipo de comisión ou pleno. Eu creo que é completamente injusto porque, por a nosa parte, temos toda a disposición para vir aquí gratuitamente as veces que necesiten. Creo que está máis que demostrado e máis que probado, e vostedes o saben. E creo que non é precisamente a oposición a que genera un gasto excesivo de representación neste Concello. Se queren entrar en ese debate, entramos, pero entramos con toda a merda encima da mesa. Eso é o que digo. Se queren entrar no debate do gasto, entramos con toda a merda encima da mesa. Entramos que gastan algúns, que cobran algúns e que non cobran algúns, e como se van as mesas de contratación e mil cousas. Se queredes, entramos nese debate de porquería, que non é desexable por parte, polo menos, deste voceiro. O que está claro é que máis que preocuparse de canto se gasta na celebración dun pleno outro, que é o chocolate do loro comparado co que gastan, por exemplo, en publicidade para os medios de comunicación, eu creo que o único que pedimos porque non se pode pedir un pleno extraordinario gratuito, pero se non hasta se pide, é que nos den tempo polo menos para poder analizar cuestións que eu creo que son de índole importante cando se están suplementando, se está incorporando crédito por centos de miles de euros. Nada máis. Bueno, debíme expresar mal e pido perdón se me expresar mal. Non é creo que desde que estou aquí de voceiro fai 3 anos nunca faltei o respeto a nadie, nunca houve unha interpretación miña, o mellor equivócame, no cual faltar o respeto. Non deixen só pola parte política do que cobremos ou non cobremos, o que costemos ou non costemos. Digo por toda a infraestructura que fai falta para facer un pleno, que tamén é un costo añadido ao servicio. Entón, se nós non fixéramos algo ilegal, se nós fixéramos algo contrario ás normas, evidentemente xa non traeríamos, nin estaríamos reparados pola intervención ou pola secretaría. Creo que expliquei, e pídolle perdón á persona que non está aquí, que é a interventora, as circunstancias que nos levaron a facer, por dar un feito privado, facer este tema. Vale, eu creo que nunca aquí, e agradezco tamén a oposición, e tamén o digo, non en tono conciliador, porque xe o agradezco, e xe temos falado máis veces, o tono que levamos 3 anos falando. Cual, eu non acuso nunca a oposición, porque probablemente quen cobre máis do pleno é o Grupo do Goberno Popular, que somos máis. Non estou falando disso. Falo do gasto estrutural de comisións que nos supón por un trámite, simplemente por un trámite que estamos facendo administrativo ahora. Que se pode levar e que nos axuda a facer orzamentos para todos os veciños. Os expedientes de contratación destas obras serán públicos, son licitacións públicas en aberto, donde terán un trámite mínimo de 6 meses. Se queredes, falamos da famosa plataforma de contratación do Estado que tamén dá para outro capítulo aparte. Eso dá para outro capítulo aparte. Como é posible que unha mesa que antes facías en media hora, ahora leve 4? Vale? Entón, non era esa ofensa, e pido perdón se vos ofendestes, porque non era o sentido. O meu sentido de interpretación era o coste estrutural que nos leva a facer todos estes plenos, con toda a cantidad de xente que está implicada en facer estes plenos. Entón, nese aspecto, pido perdón se a xente tal. Eu o que digo é, para nós era urxencia, está legitimada a urxencia,
O que queremos é sacar estas obras para diante e poder facer as cousas o antes posible. Eu digo, sinceramente, isto podíamos haber feito de dúas formas. O deixar todo vinculado ao orzamento do ano que ven, e licitar por tramitación anticipada, ou dotar o orzamento dentro deste ano e poder proceder á contratación por trámite normal con existencia de crédito. Creemos que é o millor, e así nos lo aconsellaron os habilitados nacionais, de cara a deixar o orzamento do ano que ven limpo e poder facer un orzamento que sea beneficioso para todos os veciños, e ese foi o motivo. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, é o primeiro que quero deixar claro é que indistintamente do sentido do voto da oposición entendemos perfectamente que non se opoñen a ningunha destas obras. O quero deixar claro é que despois non se transmita. Sabemos, entendemos, parte un pouco da intervención de vostedes pois é totalmente lóxica, non? Volvemos a dicilo. O luns a interventora non pudo estar. O martes, cando chegou, que eu estive con Martín, e te acordas, Martín, que baixamos abaixo polo tema do pobo saharaui, lle pedimos, por favor, que eu che dixen, Martín, facemos un pleno extraordinario uns días despois, e ti me dixeches, non, que se necesita para que poder justificar neste ano. Fuches tío que me pediches que, por favor, que metéramos por urxencia aquí neste tema. Un tema do pobo saharaui que eu tamén, moitos dos meus compañeiros descoñecían, e que tiven tamén que falar con eles, do que é a subvención nominativa e o cambio das bases, non? Sí, non, pero primeiro era un tema, ahora se cambia para outro tipo de circunstancias, sí, pero falastes dunha moción para facer un tema dun centro de saúde. Bueno, eu tamén teño que explicarles a eles nese sentido o que va dunha tramitación de urxencia que falamos ca interventora, e a interventora, sí, nos pediu tamén un pleno extraordinario. Ti nos dixeches que non. As dúas obras, non polo coste, eso é verdade, non ten nada que ver, eso. Sí, e que probablemente a mediados de mes, claro, fixade, se nós temos que facer un pleno extraordinario o luns, e a mediado de mes seguramente vai haber que facer un pleno extraordinario por un tema das expropiacións, e despois en outubro vai a ir seguramente o pleno de presupostos, vamos a facer 3 plenos este mes. Se cobran 2, por eso non hai ningún tipo de problema. Claro. Bueno, deixademe intervenir, que ademais non vai con crítica a ninguén. Se estas dúas obras foran obras totalmente descoñecidas, o podería entender. A obra do Centro Social de Suevos está presupostada 165.000 euros no 17. Está presupostada no 17. Todos nesta corporación, no presuposto, iba a obra para esa construción dese centro social. Si que se estivo negociando, é verdade que hai que agradecer tamén ao que é a sociedade de Suevos a cesión gratuita a 50 anos para o Concello. Porque ademais con dificultad para poder un pouco negociar, poñer de acordo a todo o mundo, os socios opinan dunha maneira, de outra maneira, e sabendo, e vos sabedes que faltan espacios físicos ou edificios físicos de dimensión suficiente para coller un pouco as actividades do que é Suevos. Non descoñecíades esta obra. Esta obra o único que facía é ou facíamos por anticipado ou facíamos mediante un suplemento. A interventora dixo de facelo mediante un suplemento para un pouco... Foi tamén un consello dela. Eu volvo a decir, entendo así. O tema do campo de fútbol de Pastoriza, eu creo que está coñecido por todo o mundo a dificultade da tramitación, a dificultade de facer un plan especial, a aprobación dun plan especial, de facer unha expropiación, de ter os terreos, de dotar tamén, porque fixemos un modificado de cerca de 2.800.000 euros para dotar a partida completa. Non é obra descoñecida. Eu entendo que digades, pois mira, unha explicación, pero non vai a variar nada o que é a explicación que vos podamos decir o luns a hoxe, non vai a variar nada. Está totalmente justificada técnicamente polo tema a realización do xeotécnico e o encontro de un estrato, unha base de firme que non é boa.
é que non vai a cambiar nada, Martín. Eu o volvo a decir, que eu que sei que, por eso volvo a reiterar, eu sei que indistintamente da intención do voso voto estades de acordo con executar estas dúas obras. E logo, as aceras do Rañal, non é a acera do Rañal, senón que o que comunica é unha petición do que o Bloque Nacionalista Galego foi unha petición deles que o POS, pois, tamén poderíamos falar das tramitacións do POS, e a tardanza do POS, e os retrasos do POS, e todas esas circunstancias. Bueno, ora habilitamos crédito para poder tamén executar esa obra. Eu creo que tamén é unha obra coñecida e aceptada por todas. Eu volvo a decir, neste caso, cando Silvia decía, algunha vez, ten moita razón, que habilitamos crédito en presuposto en obras que non temos terrenos, non temos tal, non sei que, neste caso, por unha vez, é o contrario, porque temos terreos, temos cesións, temos... Bueno, sí, bueno, pero bueno, alguna vez é verdade que tes razón, que se presuposta, aí tes toda a razón, pero neste caso que está todo para facer. Aquí sí que se fixeron todo o que é a tramitación. E por último, Martín, tesme que tamén a moción que presenta Silvia sobre o apoio ás persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás, e onde o punto primeiro expresar o apoio ás persoas que o pasado 30 de agosto de 2017 participaron nunha acción pacífica simbólica de ocupación do Pazo de Meirás co objetivo de reclamar a intervención dos poderes públicos para recuperar un patrimonio que debe ser do povo galego, entendendo esa circunstancia, nos hemos astido para que se poda aprobar a moción. Eu che recordo que a min me meteron no xulgado por pintar unha papelera, unha línea nunha papelera para facer o que é un deslinde. Nos entendemos, e despois... Pero te permito, Silvia, aí os permitimos aprobar la moción. No es, a ver, no es fácil, y esto también lo hemos hablado, lo hemos debatido, y oye, y entendemos, hombre, que lo que es la invasión de la propiedad privada es un debate complejo. No, ya. Pero no es el tema de Francisco Farde. No empecemos en ese debate. Perdonar. Pero si yo no sé quién fue Franco. Bueno, yo lo vuelvo a decir. Hombre, yo creo que casi ninguno de esta corporación... No, hombre, no. No es por abrir el debate, pero es un debate complejo en el sentido de que la reivindicación puede ser correcta, pero porque la reivindicación sea correcta, accedemos a una propiedad privada, aun en el ánimo de que ojalá que el Estado la recupere, pero hasta que la recupere es una propiedad privada, Martín. Es que al final nos vamos a saltar todos los procedimientos, al final estamos un pouco en contra de la lei. Claro, é un día de visita, pero, claro, se traspasa. E nos inda así, porque a moción do grupo parlamentario que foi no Parlamento da Xunta era por recuperar o Pazo. E nós estamos de acordo en recuperar a Pazo. Bueno, sinceramente, é un tema que non é unha cuestión que vamos a decidir aquí en Arteixo. Xa é unha cuestión da Xunta de Galicia e do Goberno de Estado. E, o volvo a decir, eu creo que certa consideración no sentido de que a nosa abstención facilita o que é a aprobación desta moción. É o único que un pouco nos reterimos. Por lo demais, por lo que decía, no que é o tema da modificación de crédito, entendemos a vosa cuestión, pero o volvo a decir, de nada vai cambiar que o luns fagamos un extraordinario. É que o procedimento é o mismo. Calquer tipo de explicación... Bueno, procedemos entón a votación. Que votamos?
Como? Manuel quiere hablar. Sí. Vosotros votarías así sin máis nada, sin ter unha partida alzada, vale 5, vale 3, vale 10. É un proxecto técnico, Pero, vamos a ver, Manolo. eso é un diñeiro que non sei nin o valor que ten isto, nin o técnico que firmou quen sea, porque por lo menos me fijo, bueno, pues vale 20.000, 30.000, 200.000 euros, pero técnicos conforme. Ahora, non deu máis con papel, 100 tal, 100 cual, e nada máis, pero nada máis. Pero Eu entón, non sei, postos ao revés, porque eu xa sufrín ao revés, por eso, pero bueno. pero ti fíjate que, sobre todo no Centro Social de Suevos, o Centro Social de Suevos Atendes, e eu, todo me tes, parece é correcto. completar a pero, partida. Xa non me vou pronunciar, porque non sei, non teño nin algo que me justifique nada. Entonces non me pronuncio. Bueno, que votamos Vamos, non me pronuncio. Eu sempre votei e firmei algo que me poñía X, P, B, unha cantidad. aquí está. Mentres que aquí me parece ben. Os memorias dos proxectos. E aprobábanse nos orzamentos. Segundo, neste caso, Pero aquí hai valoración. Aquí hai valoración, Manolo. aquí están os proxectos terminados. Sabedes, vamos, que aquí non veño valoración. O proxecto técnico Quen aproba o está proxecto- presentado. Quen aproba o proxecto e a contratación é a Xunta de Goberno, que é que ten a responsabilidade. Bueno, Pero a ver, eu cando voto teño que saber que voto a partida X, tantos euros, eso está. pero a ver, Martín, é que queremos liar a cousa, e queremos que isto se alargue. Estou dicindo, isto é un suplemento de crédito, corresponde á área económica, non corresponde á área de obras, que é dotar de partida presupuestaria para facelo. Primer tema, o que aprobas non é a licitación da obra, sino dotar unha partida para licitar unha obra. Quen aproba a obra, e no caso do campo de fútbol, porque ahora tamén digo máis, no campo de fútbol, ao pasar o 10% do orzamento municipal, ten que vir a unha xunta ao pleno, unha comisión donde tedes que ter toda a documentación que neste momento está sendo fiscalizada pola interventora que está no plazo pendiente da asignación de crédito. Entón, eu retraso o pleno, retraso a comisión, e daquela cando chega a decembro eu non teño orzamento e quedarei co orzamento da obra sin licitar. E que é tan fácil como que digo, o expediente do campo de fútbol, que é o máis grande, que son 4 millóns ou 5, ou que sea, 4 millóns e medio, que non sei a cantidad exacta, pasa do 10%, a ver, por favor. 4.107.000. Por favor, se queremos quedarnos na anécdota, 4.107.000. ten que vir unha comisión que vos van a convocar, donde vades ter con tempo suficiente o proxecto, donde vades a ter todos os informes que fixeron falta de patrimonio, de tal, donde está todos os requisitos técnicos polo tema. E espero que este favorable fiscalmente. Por que non viña fiscalizado favorablemente? Porque non tiñamos crédito, que é o que estamos habilitando agora. Con esa salvaguarda podemos facer. Podíamos haber traído por tramitación anticipada, que é o que non queredes entender. E vos lo explico así. Podíamos haber feito esta obra por tramitación anticipada sin vir ao pleno, vinculando ao orzamento do ano que ven. Co cual o orzamento do ano que ven quedaba capado. Porque unha obra de 4 millóns e pico no anexo de inversións capa todo o orzamento. E tendo cartos do remanente, decidimos utilizalos. Nada máis. Vades ter a comisión aquí. Xe que, con todos os meus respetos, estades poñendo excusas que eu podo entender as formas que, falando onte con Martín, me dicía, oye, José, me parece que as formas non son as adecuadas. Non lío máis. Estou dicindo, non, primeiro, liarei o que queira, Silvia, non lío máis. Pero, perdón, pois poder falar, estou dicindo, estou dando unha explicación ao que pediu o señor Torres. Estou dando unha explicación ao que pediu o señor Torres. Vale? Entón, a min, digoche, aquí vai haber unha comisión desa obra, do campo de fútbol, donde se vai traer o proxecto, donde vai traer a fiscalización. Entón, nese momento sabrase, nun orzamento, cando se aproba un orzamento, non hai por que ter as memorias nin os proxectos. Non é obrigatorio por lei. Correcto, pero estou explicando a premura do porqué. Vale? Porque temos que facer a comisión aínda desta obra. Tense que aprobar en xunta de goberno. Ten que fiscalizar a interventora co crédito.
Entón, que queremos? É a nosa obriga, con unha maioría, poder facer estas cousas. Non estamos facendo nada ilegal. Que poida ser máis ou menos ético, que poida ser moito ou mal, ese é outro tipo de discusión. Pero non estamos facendo nada ilegal. E nós o que buscamos é poder sacar as cousas para diante. E non hai nada oscuro. Que iso tamén me ofende cando din que hai algo oscuro. Porque se quixera facer algo oscuro, como di outro, sería de outra forma. E non se fixo. E están se dando todas as explicacións. Bueno, pero claro, pero que se acusa de facer algo oscuro. Bueno, pero estou dicindo que se acusa de facer algo oscuro. Creo que onte chamei, expliquei, eu estou a disposición para explicar todo, para ver todo, salimos aquí do Concello, do Pleno, volvo a explicar todo, vedes os proxectos, vedes todo. Eu non teño ningún interés. E ojalá non dera o psicotécnico non tuvera que pasar este bochorno. O psicotécnico, o geotécnico. O psicotécnico mellor fai me falta tamén. Non, é que chega un momento que o psicotécnico tamén me fai falta. Entón, dicindo, o que estou dicindo, ojalá me dera ben o geotécnico non tuvera que pasar eso. Porque cando se meteu no suplemento a cantidad estaba como un proxecto básico. Que se creía que había roca en toda a extensión que non podíamos entrar. Ojalá. Porque me parece vergonzoso. Sinceramente. A ver, es verdad que a nosotros también, sobre todo la gente que vivimos allí o que conocemos la zona de Pastoriza, nos extrañó mucho que siendo la parte de arriba donde está el Villariza es roca pura, ¿sabéis? El alto es roca pura, pero en cambio las zonas bajas, donde están las dos casas que ya dan casi a la general, es un suelo está casi sin, no tiene resistencia, es que no tiene. Y mira que más o menos siempre puedes intuir que a lo mejor la veta puede llegar hasta la zona de allí, pero fue lo que detectó el geotécnico y fue lo que un poco pues, se incrementa ahora. Lo vuelvo a decir, es una obra que ya llevamos muchos años debatiendo y hablando con ella y que ahora lo único que se hace es habilitar el crédito. Después, como dice José Ramón, es verdad, tiene que venir, al ser una cantidad de 4.107.000 euros, tiene que venir a comisión informativa. Tiene que venir a comisión informativa. Está también lo que es la organización, Martín? Claro, es la actuación. No, lo que pasa que es lo que una petición y bueno, pues ahora hay que concretarla. Y lo de Suevos, efectivamente, hay un convenio de cesión y después hay ya 165.000 euros presupuestados y queda solo presupuestar la parte también para poder licitar. Es que no hay... Bueno, procedemos a votar entonces. No. Que no creo que sea la cuestión. Simplemente no queremos votar. Vale. Refléjelo usted como quiera comentar. La señora Icasuriaga dijo, el señor Seco dijo que quería que se retirara el asunto. El señor Seco no puede pedir que se retire el asunto porque no hay asunto. Cuando intervino no había nada. Eso no está en el orden del día. No existe. Bien, la petición de Martín no se puede atender. La señora Casuriaga sí se puede atender porque ya está el asunto en el orden del día. Se ha aprobado con una mayoría absoluta suficiente. Forma parte del orden del día. Yo no sé si pide la retirada porque falta algo en el expediente o si pide que quede sobre la mesa. No sé lo que pide. Pues sobre la mesa. Porque los informes vienen. Entonces, de cualquier manera hay que votar. Da igual. Entonces, la señora Casuriaga que quede sobre la mesa. Solicita que quede sobre la mesa. Y el señor alcalde vota esa petición de esa señora. Bueno, las formas así lo establecen ustedes, lo que consideren. Sobre todo porque Charo no quiere votar, Silvia va a votar en contra y Martín... Vale. Bueno, aquí se venía a votar, lo siento muchísimo, pero si no votan se abstienen. Es importante el sentido de la votación. Muy importante, muy importante. Y si no votan se abstienen, porque aquí se vota a favor, se vota en contra o se abstienen. Porque cuando alguien sale del salón de plenos equivale a abstención. Claro.
Y entonces ¿Qué? es una abstención. Lo digo porque no quiero contratiempos, porque después, cuando pintan bastos, el alcalde y el resto de todos ustedes miran para mí. Pues no miren para mí, porque yo hablo claro, que no soy de aquí. Es una abstención. Y el sentido del voto es muy importante. Mucho. Vale. Pero claro, nunca es importante hasta que pintan bastos. Y cuando pintan bastos dicen, ¡ay! La secretaria me puso abstención. Y yo incluso, María Esther, si quieres incluso reflejar en acta, lo vuelvo a reiterar, es la oposición no vota, se abstiene, pero porque no conoce el proyecto, no que esté en contra de ellos. No lo voy a reflejar en acta, porque las actas ahora ya han cambiado. A ver si se Bueno. acostumbran a saber que esto... Claro, Claro, está en el debate, está grabado todo. No va a haber en ningún momento, oye, la abstención está perfectamente justificada. No es que estéis en contra de la obra, sino que no habéis tenido tiempo para bueno, procedemos. Es entendible. No, pero es... Bueno. Procedemos entonces a la votación. No, tienes que votar lo que ha pedido Charo. Charo, ¿qué pidió? Que quede sobre la mesa. Procedemos a la votación sobre que quede sobre la mesa. A favor. ¿Votos a favor? 3 y 3, 6. ¿En contra? 12. Ahora procede... Por favor, porque hoy no tengo los concejales habituales. Rechazada. Entonces, procedemos a votar... Votación del asunto. Asunto. Y el asunto es el modificado. Votamos el expediente de modificación de créditos 38-2018, suplemento de crédito 2-2018. ¿Vale? ¿Votos a favor? 12. ¿Abstenciones? 6. Son abstenciones, son abstenciones. No va a haber problema, son abstenciones. Pierdo el tiempo hablando. Sí. 6 abstenciones. Sí. ¿Todos de acuerdo? Sí. No, bueno, son abstenciones. Se entienden perfectamente las abstenciones. Se entienden perfectamente. No va a haber problema, hombre. El matiz. Sí, sí. Bien. Es una generación de créditos, no es el proyecto, ¿eh? Bien. Ahora va el expediente de modificación de créditos 39-2018, crédito extraordinario 2-2018. Esto es la senda de... Esta es la senda del POS, ¿vale? Aquí lo mismo, lo retiramos. Pero no hacemos, si la retiramos o lo dejamos encima de la mesa. No, Vale. hay petición de Charo. Entendí. Sobre la delantera. Bueno, pues entonces Hay que votar la urgencia. procedemos a la ratificación de la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? 12. ¿Abstenciones? 6 abstenciones. Y ahora debatimos... No. Vale. ¿El asunto? ¿Alcalde? El asunto es el de la modificación... No, el asunto es el expediente de modificación de créditos 39-2018. Sí. Se ha votado la urgencia. Hay Sí. que votar el asunto. Votamos el asunto. Es habilitar 80 y pico mil euros, ¿no son? 80 y pico mil euros, que es la parte que nos falta del POS de la Diputación para hacer las aceras que van desde el IES de Sabón hasta el Rañal. Vale. ¿Votos a favor? 12. ¿Abstenciones? 6. Sí. No, igual que el anterior, no. El matiz creo que queda solo para ustedes. ¿No? Señora Icasuliaga. Y ahora, Un momentito, alcalde, por favor.
punto 8.3. La ausencia están justificadas las tres por la alcaldía y entonces lo que corresponde es la base 35. Sí, que es el expediente de modificación da base de execución do orzamento do exercicio 18 que para pois, otorgar unha subvención para o proxecto de mellora da situación nutricional na poboación refuxiada saharaui. Petición por parte do Partido Socialista. Votamos a urxencia. A urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Unanimidad? Silvia. Entonces 19. Y abstención 1. Y procedemos a la votación. 3 PSOE y 1 PSOE. No son 19. Es igual, yo ya lo repasaré. Vota a 12. favor el PSOE, Tega y el PP y se abstiene el BNG. Soy de letras como la señora Naya. Pero hoy estamos 18. Sí, pero yo he hecho la cuenta de 19. 19 no estamos. Estamos 18, que faltan 3. Vale, procede. Está bien la cuenta, a favor 12, 3 y 1. 12, 15, 16. ¿Y una abstención? Sí. 3 y 2. Es lo que a mí lo que me importa es eso. Aquí es lo mismo, algo parecido en cierto sentido a... Pero después hay que traer la subvención. La aprobamos en Junta de Gobierno nosotros. Se prevén las bases de ejecución. La base de ejecución, Martín, hay que tramitarla, ¿eh? La aprobación, hay que tramitarla como presupuesto. Hay que publicarla. Te encargas tú, ¿eh? Insístele tú a... No, se mandará conjunto. Claro. Tiene que la guapa y todo eso. Estate pendiente, que es el tiempo es poco ya. 15 días son muy largos, los sábados no se cuentan. Son muy largos. Son 3 semanas. Bueno, pues procedemos entonces también a la votación del expediente de modificación das bases de execución do orzamento do exercicio. Votos a favor. Lo mismo, ¿no? Sí. 16. ¿Y una abstención? Sí. Una abstención del BNG. ¿Sí? Sí. Y ahora vamos con la parte de control. El primer punto es dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía Presidencia das Xuntas de Goberno Local. Se les da cuenta de los decretos de la Alcaldía Presidencia 2244 a 2505 y de las juntas de gobierno correspondientes al 24 de junio, 4 de julio, 11 de julio, 18 de julio, 24 de julio, 3 de agosto y 8 de agosto. Hay retraso, como pueden ver. Bueno, y ahora creo que tenemos 2 preguntas por parte del bloque y un ruego. Vale. Sí. Anos que se comezou a construir un edificio na rúa Rosa Chacel de Meicende, o número de licencia 22606. Varios veciños e veciñas levan pedindolle ao Concello no Rexistro Municipal e con sinaturas e tamén ao alcalde directamente que se adopten medidas xa que hai problemas de seguridade. A última actuación que parece que se adoptou, ou que polo menos é a última da que temos constancia, foi declarar que se ia asumir subsidiariamente o pechamento da obra se o promotor non actuaba e que se lle abriría un expediente sancionador. Todo isto no ano 2012. A día de hoxe, en setembro de 2018, o certo é que esta obra promovida, segundo consta no expediente por Santiago Fuentes, está nun estado de abandono evidente e o que é máis delirante é que parece que non hai por parte do Concello ningunha decisión sobre como proceder ou que hai que facer. Por todo isto, en que punto está o expediente sancionador que afirmaron que se lle abriría a promotora? Hai algún tipo de sanción polo estado de abandono en que está a obra? Quen asumiu os custes do pechamento da construción e se foi o Concello, se lle reclamou ao promotor da obra e que pasos se van dar para ponerlle solución ao deterioro
que se está producindo ali, non? Preguntei tamén por que non se contesta aos escritos que no seu momento se presentaron. A outra ten que ver con unha cuestión que xa trouxamos varias veces, pero que nunca se nos dou oficialmente resposta, ou non se nos avanzou máis resposta, e volvo a traer aquí, porque creo que é unha cuestión que non deixa de ser realmente importante e grave tamén, non? En varias sesións plenarias temos preguntado polo almacenamento de granéis que se está facendo no polígono de Sabón. O certo é que a día de hoxe descoñecemos aínda cal é a situación legal destas naves que están almacenando toneladas de granéis sólidos nunhas condicións máis que discutíveis, tanto a nivel urbanístico como tamén de seguridade. Xa non me meto nas cuestións sanitarias, porque tamén habería que entrar, e no que poida tamén implicar de laboral, non? Teñen as naves en que se están guardando granéis sólidos os permisos que exixe a legislación vixente, tanto urbanísticos como de seguridade sanitarios, para este tipo de almacenamentos? Cales son as datas de concesión destas autorizacións para este tipo de depósitos? E que número de expedientes teñen? E, por último, un rogo que é sobre a capela do balneario e que en algunha ocasión eu creo que tamén xa o temos comentado, non? Calquera que pase pola praza do balneario, que é pública, pois veo a situación de abandono que hai nesa capela, non? E, por tanto, eu creo que nos debería de preocupar, entre outras cousas, porque está no medio dunha praza pública onde xogan nenos, onde pasa xente, e, polo tanto, creo que se debería de proceder, non? Desde o BNG consideramos que é preciso actuar con urxencia, para iso proponíamos que se inicien os trámites precisos para incorporar ese espazo ao patrimonio público e, se for posible técnicamente, que se destinase a algún tipo de actividade cultural, pero, bueno, isto como proposta poderíamos debatilo, non? E simplemente o que pedimos é eso, que se inicien trámites para a incorporación dese espazo ao patrimonio público, porque, bueno, eu creo que ten razón de ser cando se está nun espazo que xa é público, e creo que se podería, cando menos, falar que tipo de trámites e como poder conseguilo, non? Grazas. Veña, bons días. O primeiro, Meicende, abriu o expediente de disciplina no seu momento, pechouse porque adoptou as medidas da orden de execución. Se houbera que adoptar novas medidas, terían que ser fruto dunha denuncia. A día de hoxe, o que non existe que eu sepa denuncia ao respecto de volver a adoptar novas medidas. Houve un expediente, pechouse, no momento en que o promotor cumpliu co disposto na orden de execución. Non sei se hai novas, se caiu algún tabique dos que montou ou algo novo para que haxa que adoptar máis medidas. No estado de abandono, estruturas en Arteixa hai moitas. Non sei por que se dirige a esa, non a que hai xusto antes entrando á dereita, ou moitas, pero, bueno, aquela é un tema que, ademais, xa se adoptaron as medidas necesarias e os técnicos sentenciaron, mandaron facer, dixeron que estaba ben o feito, non hai máis. Se hai que denunciar e adoptar novas medidas, pois habrá que denunciar. No pleno, penso que non é o sitio, pero, bueno, está ben decirlo aquí. Respecto a graneles en Sabón, mira, o polígono de Sabón ten 3 km cuadrados. Habrá que concretar algo. Porque, a verdad, naves con graneles pode haber varias. Eu conozco a de Piensos del Sil, e esa sí que ten. E despois, outras que haxa, pois, bueno... Alberto, sabes cales son perfectamente, non te fagas o despistado, porque xa o falamos aquí varias veces. No, pero cales son? Non sei. Quero dicir, eu creo que sabemos perfectamente onde están entrando e saindo, e xa o preguntamos aquí, pero que son as naves da antigua Vázquez Rey. Vale, pois en Vázquez Rey, eu non sei se ten licencia peso ou non. Eu sei que no ano 85 había ali graneles. Non sei se ten licencia, non teño ni idea, porque esas licencias son moi antiguas, son do ano 80, 80 e pico, e non sei se a actividade, ali hai unhas naves con licencia de obra, polo menos, e non sei se a actividade ampara o que están facendo. Eran naves de almacenaxe, non podo decir, habrá que mirar os expedientes a ver que tipo de actividade teñe. Eu que sei que no ano 85, que foi cando eu conocí en Vázquez Rey había madeira e millo, basicamente. Nuns había millo e noutros había madeira. Podo comentar unha cousa? Sí. Sin interrumpirte. Aquí xa se preguntou por iso a raíz dun incendio que houve e do que non se dou explicación. E volveuse a preguntar noutro pleno outra vez por ese tema e volveuse a decir que non se sabía que se ia mirar. Entón, é a terceira vez, Entón, creo que xa houve tempo suficiente de mirar as cousas, Mirar en que sentido? Non sei. A ver, se se quere denunciar esa situación, denunciémola.
Pero vir aquí a facer unha pregunta, pois é facer unha pregunta de pleno. Queres contestar a pregunta que se fixo en tempo e forma? Quero dicir, a pregunta fixose en tempo e forma con 2 días de antelación, como marco regulamento. Se a queres contestar, Pero que non sei de que naves te refieres cando a pregunta é en concreta. Entonces dísme, e aquí eu contesto che dali, pido ese expediente e non hai máis que velo. Nada, que non vale de nada preguntar con tempo, xa vexo que non. Nos temos que aceptar que as cousas nos entreguen media hora antes do pleno, pero nos entregamos as preguntas con tempo suficiente e reiterámolas e facémonos os despistados. Bueno, está ben, é unha actitude vital que eu non nos facemos os despistados. O que se pode decir é que no Príncipe Sabón están almacenando graneles sin licencia. Digo, o mellor sí, non teño idea. Pode ser. Pero mire que gano eu con que sí ou que non. O sea, concretada a pregunta, mires ese expediente e punto. Bueno, creo que está perfectamente concretado. Se non hai problema ningún. Se non queres facer o teu traballo, digo. Non, o meu traballo é... O mellor tens que concretar nada máis a pregunta e facer ben o teu traballo e dicir, oye, en tal nave ocorre isto. Vale, pois xa está. Pero non no polígono de Sabón. No polígono de Sabón hai graneles porque os ten que ver. É un polígono industrial. Bueno, un poco, sobre todo que conozco bastante lo de la situación de la calle Rosa Chacel. Es verdad que el propietario, en este caso del solar, acometió voluntariamente, creo que repuso y tapió la planta baja, que era la que daba dificultad. Allí había un problema sobre todo que, como era una zona que estaba algo cubierta, pues había problemas de convivencia. El problema más grave era la convivencia, que yo creo que influía porque podía haber altercados con alguno de los vecinos que estaban detrás, que para pasar pues siempre se reunía a lo mejor un grupo de chicos. Es verdad que previamente podía haber el riesgo porque los chavales entraban en la obra, pero en ese sentido pues el propietario creo que tapió. Incluso el propietario ofreció la posibilidad de colocar un portal, ¿verdad? Que era la última conversación que habíamos tenido, porque da acceso a, creo que son 2 viviendas o una vivienda, ¿no? Entonces, uno de los propietarios de las viviendas que están detrás, para evitar ese problema que tenía de, pues oye, pues la concentración de la gente allí, se le comentó la posibilidad de tener un portal que él tuviera llave y que pudiera abrir y cerrar, ¿no? Eso es lo que se concretó un poco para que no hubiera ningún tipo de altercado problemas. Creo que en este caso el propietario ha cedido a hacer este tipo de actuaciones y bueno, pues en ese sentido creo que se ha mejorado la cosa. Tampoco ahora paran con tanta frecuencia pues un poco el grupo de chavales que estaban allí, Y es verdad que era un grupo de chavales identificados también por la policía local, se habló también con los padres y sobre todo un poco lo que se busca es que haya convivencia entre ellos. El tema del rogo da capela do balneario por parte del Concello, y si todos los grupos de la oposición estamos de acuerdo, estamos dispuestos a iniciar, presentar una oferta de compra para adquirir la capilla. Yo creo que sería muy importante. Podríamos hablar de otras figuras, como podría ser un alquiler, pero en este caso, como dice Silvia, si queremos destinarlo para un edificio de uso cultural, social, de Xuventude, que se había hecho una petición, nos va a requerir hacer una inversión importante y yo, si estáis de acuerdo, encargaremos una valoración técnica de lo que puede valer lo que es la adquisición y compra de esa capilla y de incorporarlo para el patrimonio municipal. Compramos la capilla, hacemos un proyecto de lo que puede ser un poco la obra que se quiere hacer ahí, que la podemos consensuar y bueno, pues yo creo que resolveríamos toda la problemática que pueda hacer. Pero tendría que ser una compra, Sí, no, es que además estoy con un catarro. Digo que incluso estuvimos hablando de ello. Bueno, pues yo es cierto que le di un aviso a José Ramón de que estaba cayendo, se me cayó delante una teja de la capilla, pero sí es cierto que algo que no se hizo anteriormente con la obra, que es protegerla de alguna manera, pues que se, a ver, con la construcción que se busca la forma de que no se pueda acceder al tejado, de que no se utilice de portería, estas cuestiones que ya sé que parecen menores, pero que al final el propio propietario sufre, ¿no? Sufre pues todo el maltrato que recibió esta capilla, en el cual tiene que acabar deshaciéndose de las ventanas, perdiendo el tejado y este tipo de cuestiones, porque tampoco ciertamente al estar vacía y no estar ocupada, pues la gente pensó que aquello era como un muro. Y entonces yo creo que tenemos que, en caso de comprarla, hacer algún tipo de propuesta para protegerla, porque ahora mismo entre
entre la gente que utiliza el entorno, aquello puede seguir en esas condiciones de maltrato y hacemos un pan con unas hostias, como se dice vulgarmente, ¿no? Yo creo que al final pues, es bueno y es bueno llegar a un acuerdo con los propietarios para comprar esta propiedad, que yo creo que ahora mismo enlazaría muy bien dentro de lo que se podría hacer en el ayuntamiento y creo que se puede utilizar para muchas cosas, pero también enlazarlo dentro de la plaza, de los usos y de cómo establecemos ese tipo de cuestiones, porque últimamente la plaza del balneario se está convirtiendo en un sitio complicado, en demasiados usos y demasiadas formas de entender, hasta se está convirtiendo el carril, mira cómo son las cosas, el carril que queda peatonal entre las terrazas y el desnivel es un sitio idóneo para que los niños con las bicicletas pasen a toda mecha, entre ellos mi hijo, por cierto. Sí, porque están jugando y ayer por la tarde hubo hasta 3 atropellos de otros niños pequeños. O sea, prefiero que hay que empezar a mirar esas cosas porque se está convirtiendo aquello en un sitio complicado. A las bicicletas. No, por eso digo que... No, es que evidentemente hay que vigilar cada uno de sus niños y tal. Y ahí también a un niño pequeño no le vas a decir que no lleva la bicicleta y que no juegue. Pero digo que es un sitio que debemos de examinar un poquito ese tipo de cuestiones porque que es una plaza, que es un sitio de juego, que dónde se puede jugar a la pelota, dónde no se puede jugar a la pelota. O sea, evaluemos bien esas cosas porque al final acaban generando conflictos entre ciudadanos. Y allí por las tardes, muchas veces, hay palos entre padres, ¿eh? Yo ya vi varias veces palos entre padres por cuestiones. Bueno, eso hay que siempre un poco reiterarla, vamos a decir así, la educación y el civismo, ¿no? Lo que dices. Para mí lo más importante, por favor, es que todos los grupos de la oposición y el gobierno estemos de acuerdo en iniciar la valoración para proceder a la compra. Porque yo creo que lo más importante es hacer la compra que sea patrimonio nuestro para, a partir de ahí, sí que podemos hacer el proyecto que un poco se puede consensuar. Por lo que decimos, cultura, está también promoción económica con el tema de la feria de los sábados, Juventude, que también pues, hizo también un informe de necesidad. Se puede darle pues, distinta visión. Efectivamente, que la actuación que se haga allí, yo creo que hay que contemplar el actual uso que están haciendo, que los chavales están jugando un poco a lo que es la pelota, para, bueno, pues un poco estimar las zonas de protección, ¿no? Es verdad que probablemente si lo compramos y hacemos un edificio municipal, pues este tipo de cuestiones habrá que tenerlas muy en cuenta. Cuando dices el tema de los espacios, yo me acuerdo que en la Plaza de las Viñas también una de las actuaciones que fuimos incorporando fue separar, que no quisimos hacer una pista, que quisimos hacer una zona libre, claro, poner una valla además baja para sobre todo separar un poco donde juegan los chavales a la pelota a donde están los otros chavales más pequeñitos jugando los juegos infantiles. ¿Cuál es el problema? Yo creo que la plaza del balneario no la podemos sectorizar, ¿eh? Yo no. Sí. Te entiendo. Sí. Hay... Proteger la capilla, vale, que no se hizo anteriormente. Sí. A los padres, ya conciencian a los niños de... No. Hay múltiples actuaciones urbanísticas que pueden matizar eso. Y luego también aprovechar para agradecer a los propietarios de la capilla que pues, la semana, en cuanto se ha comunicado el tema de las caídas o el riesgo de lo que son las tejas, que procedieran a retirarlas. Claro. Pero el daño lo provocaban los chavales que estaban jugando allí. Bueno. Non a xunta de portavoces ou cando queráis falamos. Pero estamos todos de acuerdo en hacer una valoración económica para proceder a la compra. Como se quere facer, nada máis. Vale. Bueno, procedemos, levantamos la sesión. Porque eu tampouco teño todas as claves, simplemente digo que se fale diso. O terreno